non é tanto saber o que queres, que eu creo que todo mundo sabe o que quere, senón ser ti a persoa capaz de manter, de soster iso que queres. Todo o mundo quere amizades fondas, que saiban que están, que mañán pasan unha desgracia están, que mañán teñen unha alegría, quero ilo celebrar están, que todo o mundo sabe o que quere, pero non todo o mundo ten a capacidade de soster aquilo que quere. Por iso, a veces, e eu díxeno así, as persoas manteñen vínculos que non son o que queren, pero son nin máis nin menos ca o que poden ter coa súa capacidade afectiva. E por iso hai outras persoas que non sosteñen vínculos, eu non sosteño vínculos por soster, sabes? Non. E non é tanto esa idea que se fala, é moi importante como dicimos, non? Como utilizamos a linguaxe de porque eu sei que merezo máis. Cal é a miña base para creer que merezo máis? Porque eu digo, eres humana, mereces todo. Todo, mereces o amor, mereces a lealtade, a presenza, os coidados, todo o que implica. Ti merécelo. Pero eu agora, por que vou dicir que eu o merezo máis que a outras persoas? Non é unha cuestión de merecemento. É unha cuestión de que eu teño capacidade para vincularme con persoas que teñen outra presenza. Daquela, non sosteño vínculos con persoas que están a medio vivir. Están aí a medio gas. Sí, pero non. Ui, que xa me agobiaches moito. Porque eu, ademais, ao ter esa capacidade de soster, podo ver moitas veces os vínculos cando xa hai un desequilibrio. Digo, a ver, sí, claro, eu non te podo agobiar a ti, pero ti, cando queiras, ven e agóbiame. Necesito dicir é que eu merezo máis. Podo dicir é que eu sei que hai xente moito máis capaz de dar afecto, de coidados e vincularse con honestidade, e eu son quen de soster eses vínculos. Non é se os merezo ou non os merezo, eu teño a capacidade de vincularme de outra forma. Logo non vou soster vínculos así.